Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información. Hoxe é luns día 10 do mes de novembro. Estamos na radio e na televisión municipal de Cerceda. Tamén, se queren, poden seguirnos por internet en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Hoxe lles falaremos de un corte de agua, un aviso de corte de agua que haberá mañán. Saberemos onde vai a ser e a que hora. Tamén lembramos que estamos nos últimos días para pedir as subvencións para entidades deportivas e culturais. Esta fin de semana que ven hai dous actos, unha festa do motor e a segunda foliada de queixas. Falaremos delo. Como tamén da renovación do DNI que se pode facer en Cerceda a principios do mes que ven. E tamén falaremos do ciclo Mestre Mateo. Queda pendente aínda unha documental que será este venres. Falaremos do termalismo do Inserso, que ten aberto plazo para a primeira quenda, e da oficina de rexistro clave do Concello de Cerceda, así como tamén falaremos da gripe aviar e das restriccións que hai que ter xa dende este mes, estes últimos meses, aínda que agora se aumentou a restricción. En canto aos deportes, as previsións, ou mellorito, os resultados desta fin de semana, os imos a repasar durante a última parte deste informativo e tamén do tempo, onde para mañán seguiremos ca entrada dunha nova fronte que traerá precipitacións. Comenzamos a crónica da xornada falándolles de ese aviso de corte de suministro de agua, porque a empresa Espina e Delfín vai a realizar un corte no suministro de agua mañán martes, día 11 de novembro, entre as 9 da mañán e a 1 da tarde, motivado por melloras na rede de abastecemento. Este aviso de corte vai a afectar as seguintes zonas. Vai a afectar o Vilar, a Virís, a Tourío, a Redondelo e Penzo. É dicir, Vilar, Virís, Tourío, Redondelo e Penzo, mañán, día 11, verán cortado o seu suministro dende as 9 da mañán ata a 1 da tarde, motivado por melloras na rede de abastecemento. Se os traballos remataran antes, evidentemente, terían xa acceso á auga da traída antes. Isto está avisado por Espina e Delfín. Mañán, martes, corte de suministro de agua, mañán martes, día 11, de 9 da mañán a 1 da tarde, lembren, en Vilar, en Virís, en Tourío, en Redondelo e en Penzo. Mais temas, lembramos tamén que estamos nos últimos días para solicitar as subvencións para entidades deportivas e culturais. En concreto, o Concello de Cerceda convocou estas subvencións para entidades deportivas, culturais, deportistas e AMPAs para este ano 2025. O plazo remata este xoves que ven, día 13 de novembro. Este xoves é o último día, remata o plazo. Poden solicitalas pola sede electrónica ou no rexistro. Aí tamén no web do Concello toparán as bases e a información que precisan. Se teñen calquera dúbida tamén poden poñerse en contacto co teléfono do Concello 981 68 50 01. E como dato informativo, lembrarlles que o Concello de Cerceda destina ou consigna para estas entidades sociais, culturais e deportivas, así como doutras colaboracións, destina un total de 154.350 euros, unha cifra que cada ano se ven incrementando. Actividades para esta vindeira fin de semana. Este sábado que ven, día 15 de novembro, terá lugar a terceira festa do motor de Cerceda. Todo comenzará ás 10 da mañán coa exposición de coches de compra-venta clásicos ou de competición. A 1 será a sesión vermú co dúo primeira fila para dar paso a un gran xantar popular a partir das 2:30 coa pulpeira Luis Guerra, con comida a fartar a base de empanada, pulpo e churrasco, bebida, postre, café e chupitos. O precio é de 40 euros para os adultos, 18 para os máis xóvenes. Ata o día 13 de novembro, é dicir, hasta este próximo xoves, poden retirar aínda os tickets para o xantar. Poden facelo no Bar JB, en R5 Store ou con Rubén ou Gema,
que son de novo este ano os organizadores a esta terceira edición da Festa do Motor de Cerceda, que centrarase todo no campo da Feira de Cerceda. Pola tarde, a partir das 5:30, hai concursos con premios para os coches máis antigos, o máis baixiño, máis ruidoso ou o que vende máis lonxe. A partir das 11 da noite, verbena con varios DJs, e haberá unha ampla carpa climatizada para disfrutar de toda esta festa da terceira edición da Festa do Motor de Cerceda. E o día anterior, este venres que ven, día 14, se celebra en Queixas a segunda foliada de Queixas, que será no campo da festa da Veleira, tamén con carpa, organizada pola Comisión de Festas de Queixas, e será a partir das 7 da tarde. Haberá castañas e pinchos de balde para todos, con viño quente e música tradicional. Estarán os larpeiros de Altamira, Sarillo de Ayazo, e por parte de Cerceda estará Folque Roada da Silva, os Irmáns de Meirama, Pandereteiras de Encrobas, as Pandereteiras de Xesteda e o Grupo San Martiño de Cerceda. A partir das 10 da noite hai foliada libre. Como decíamos, haberá unha ampla carpa para disfrutar de todos estes actos este próximo venres, lembren, día 14, segunda foliada de Queixas. E se vostede está pendente de renovar o DNI, que sepa que o mércores 3 de decembro, pode renovar o DNI en Cerceda ou o pasaporte, se tamén o precisa. Haberá unha unidade móvil da Policía Nacional en Cerceda para facer eses trámites o mércores día 3 de decembro. Para elo teñen que coller previamente unha cita. Será, ou poden facelo na Policía Local de Cerceda, na Policía Municipal. Están na planta baixa da Casa do Concello, ali poden achegarse e pedir cita para renovar o DNI en Cerceda o día 3 de decembro. De momento, aínda hai prazas libres. E como vimos falando nestas últimas semanas, se está celebrando o ciclo Mestre Mateo no Concello de Cerceda, que é a proxección de ata 8 longometraxes de produción galega e de calidade no Auditorio Municipal de Cerceda, con entrada gratuita. Xa se proxectaron 7 dos 8 longometraxes. Queda pendente solo para este venres día 14, ás 8 da tarde, o documental Salvaxe, Salvaxe. Este ciclo Mestre Mateo que se veu proxectando no noso Concello ao longo das últimas semanas. Recordamos tamén que abriu a semana pasada o prazo para anotarse o programa de termalismo social do Inserso, que en este caso ten aberto plazo para poder anotarse, para presentar as solicitudes para participar no programa de termalismo do Inserso para o ano que ven 2026. A quenda de febreiro a agosto, que é a primeira das quendas que vai de febreiro a agosto, o prazo está aberto ata o día 4 do vindeiro mes de decembro. Ata o 4 de decembro se poden anotar para a primeira quenda de febreiro a agosto do ano que ven. Ese sería o prazo prioritario. Logo, máis adiante, abriríase outro plazo si quedaran quendas, si quedaran prazas. E para a segunda quenda, que vai de setembro a decembro do ano que ven, o prazo remataría o 15 de maio. Así que, se queren solicitalo ou que lle axuden a tramitalos, poden facelo a través do Departamento de Servicios Sociais do Concello. Poden pedir cita no 981 68 60 68. Os turnos terán unha duración de 10 días en réxime de pensión completa. O Inserso convocou 197.000 prazas, entre elo pois máis de 80 establecementos de termalismo por toda España. Máis temas, recordarlles que o Concello de Cerceda dispón, ou en este caso o Concello de Cerceda emite credenciais digitais, como é, en este caso, a número clave, o rexistro clave, se emite no Concello de Cerceda para que todas aquelas persoas que o desexen o soliciten para relacionarse electrónicamente coas diferentes administracións. A obtención de certificado clave se fai no Concello de Cerceda a través dun empregado público que verifica a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil. Clave é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites sin necesidade, por exemplo, de certificado digital. Poden acadar a identificación clave no Concello de Cerceda sin ter que achegarse fora do noso Concello.
E tamén lle falamos da gripe aviar, porque seguro que todos esta fin de semana en diferentes medios de comunicación poideron ver pois o aviso de que hai un repunte en canto a gripe aviar, o que vai a levar, o que leva a máis restriccións. En concreto, en Galicia hai máis de 27.000 galiñeiros domésticos que deben manter as súas aves baixo teito a partir xa de hoxe, luns 10 de novembro, hai que manter as aves baixo teito en toda Galicia como parte do novo paquete de medidas preventivas contra a gripe aviar de alta patoxenidade, o H5N1, decretado polo Ministerio de Agricultura. A medida afecta en concreto en toda Galicia, pero especialmente a 40 concellos galegos tras a ampliación do confinamento nas zonas de vixiancia, unha decisión tomada polo Ministerio tras constatar o aumento de focos en Europa e o risco crecente asociado ao movimento de aves migratorias. En Galicia, as restriccións se aplican aos concellos incluídos nas zonas de especial risco e de especial vixiancia. Entre elas, as aves deberán manterse en recintos pechados e protexidos por mallas. Cando isto non sexa posible, se permitirá a súa estancia ao aire libre só se instalan telas paxareiras ou barreiras que impidan o contacto con aves silvestres. Ademais, se proíbe o uso de auga de depósitos accesibles á fauna salvaxe e a cría conxunta de patos, gansos e outras especies. Non se permite a participación de aves domésticas en ferias e certámenes, tamén queda prohibido. O Concello de Cerceda, o noso Concello, xunto con Ordes e tamén Tordolla, entramos na zona de alto risco, polo que hai que levar a cabo estas medidas de restricción que xa se aplican, teñen que aplicarse dende o día de hoxe. Pois xa nos deportes repasamos os resultados dos nosos equipos nesta fin de semana, que en xeral foron moi bons resultados. Falamos da primeira categoría Galicia, donde o Queixas conseguiu a segunda vitoria consecutiva, neste caso vencendo a domicilio a Esteirana. Esteirana 1, Queixas 2 foi o resultado do equipo do Queixas, que no descanso chegaba con empate a un tanto, tivo que remontar, xa que nada máis comenzar a Esteirana adiantábase no marcador. O Queixas conseguía empatar por medio de Mateo, chegaba ao descanso así, e na segunda metade conseguía adiantarse, remontar, de novo Mateo, que conseguía o segundo tanto, e a partir de aí, con unha expulsión por parte do Queixas, tivo que loitar e pelear para manter ese resultado e sumar 3 puntos para un Queixas que agora está tan só un punto da loita polo ascenso a preferente Galicia. Un Queixas que está facendo moi boa competición, moi boa liga, cando van 10 encontros disputados en contra na parte alta da clasificación. Na terceira categoría Galicia, 3 victorias para os 3 representantes que temos nesta categoría. O Atlético Cercedense venceu a domicilio en Pontecarreira. Pontecarreira 1, Atlético Cercedense 3. Xa no descanso vencían por 0-2 e na segunda metade pois aumentaron o resultado. Barreira, Bruno e Joel foron os goleadores do Atlético Cercedense. E o San Martiño vencían na casa o Aranga. San Martiño 3, Aranga 2. No descanso xa vencían por 2-1, con tantos que tiveron que remontar tamén, con tantos de Marc. Os dous primeiros deulle a volta ao marcador, Marc con 2 tantos e Iván conseguía o terceiro tanto no partido. 3 puntos máis para o San Martiño. E o Rodís conseguía unha victoria. Rodís 1, Mesía 1, traballada pola mínima, pero 3 puntos para o equipo de Rodís. O tanto acadado por Ryan foi suficiente para sumar 3 puntos na Liga. Na clasificación nesta categoría sigue na loita por conseguir o ascenso o Atlético Cercedense, terceiro clasificado, e na mitad da tabla San Martiño, e saindo dos postos de abaixo está o Rodís. Falamos tamén do fútbol femenino, porque tiñan no fútbol femenino un difícil, era o encontro máis destacado da xornada na súa liga, que era primeiro contra segundo, Sporting Meicende, primeiro clasificado, Atlético Cercedense, segundo clasificado, e o Atlético Cercedense deu, en este caso, un golpe na mesa e conseguiu vencer o líder, agora o líder, e o Atlético Cercedense. Un encontro de alternancia. Sporting Meicende 3, Atlético Cercedense 4 foi o resultado. O descanso,
O Meicende vencía por 2-1 e na segunda metade o Atlético Cercedense femenino deulle a volta ao marcador e conseguiu eses 3 puntos que o aupan ao primeiro posto e tamén o ascenso de categoría. Os tantos acadados po Atlético Cercedense, Laura conseguiu 2 tantos, Ainhoa e Raquel foron as goleadoras. Fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles venceron fora da casa, Unión Campestre 0, Atlético Cercedense Xuvenil 4. O descanso xa vencían por 0-1 e os tantos foron acadados 2 por Hugo, outro por Cristian e outro por Raúl. Os cadetes, pois vencían na casa o Xuventude de Laracha, Atlético Cercedense Cadete 4, Xuventude de Laracha 1. Os tantos do Cerceda, de Iván, de Iago, de Edwin e de Aarón. Os infantís vencían ou perdían pola mínima fora da casa en Oza Cesuras. Oza Cesuras 2, Atlético Cercedense Infantil 1 era o resultado, o tanto do Atlético Cercedense conseguido por Asier. Os máis pequenos, os alevíns, tanto A como B, perderon. Atlético Cercedense Alevín 0, Santa Cruz 5. E o B, Atlético Cercedense Alevín B 1, Sada B 4 foi o resultado. Xa nos Benxamíns, empate do A, Atlético Cercedense Benxamín A 2, Ordes 2, e o B empataba tamén, pero a 3 tantos, Atlético Cercedense B 3, Ordes B 3. E os prebenxamíns empataban, difícil encontro contra o Silva, Atlético Cercedense prebenxamín 1, Silva 1 foi o resultado. No fútbol de veteranos, aquí falamos da segunda división de veteranos, donde o líder San Martiño vencía por 5-1 o Cambre. San Martiño 5, Cambre 1, sigue destacado líder o San Martiño pola loita o ascenso a primeira categoría de veteranos. Os tantos do San Martiño acadados 2 por Marco, un por Alfonso, outro por José e outro por Félix. Mentras que o Cerceda nesta mesma categoría perdía o seu encontro, Campanal de Loureda 5, Cerceda 0, era o resultado, un Cerceda que está pechando actualmente a clasificación. En a segunda B de veteranos, o Rodís vencía a Solaina 2, Rodís 5, cos tantos 2 de Jorge, un de Jordi, un de Pena e outro de Benito. Rematamos co tempo. Mañá martes unha nova borrasca situada no oeste de Irlanda vai a deixar unha configuración moi marcada do sur. Por lo tanto, mañán o día comenzará parcialmente nubrado, con máis claros nas montañas do leste e do norte da provincia de Lugo, pero en xeral na franxa atlántica o ceo vai a estar cuberto con precipitacións que serán máis xeralizadas a partir da tarde, sendo persistentes e intensas pola noite e na madrugada deste mércores. As temperaturas mínimas ascenderán lixeiramente e as máximas non terán cambio significativo e o vento sopra forte de componente sur con refachos de moi fortes nas zonas altas. Pois con esta nova fronte que chegará mañán especialmente pola tarde e noite, rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio, onde está Marisol Rodríguez, na televisión Manuel Leguís e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.